Boas tardes, son Pepe da Cocha e este non é un telefriario. Esta é unha edición especial na que imos tratar a seguinte noticia. Os fillos de puta de Telemierda bloquean nos o vídeo First Dates en galego. Ao parecer, jodeulles que en todo o vídeo non se falara de Belén Esteban ou Paquirrín ou que un tipo sin graduado escolar e entrara unha tipa operada, algo moi lonxe do que solen emitir eles. E por eso decidiron bloquear o vídeo a nivel mundial. Me parece que son un pouco optimistas, eu non contaba de chegar moito máis alá de Ponferrada. Así que a tomar polo cu todo o traballo que pasei facendo o vídeo, que non se pode volver a emitir. Se non o viste, sinto moito, xa vos lo contarán os que o viron. E nada, que como estou de bastante mala virgen, será mellor que vos explique a situación o noso community manager e portavoz, ou voceiro. Bueno, xa sabedes como é isto do galego normativo. Eu estou moi tranquilo e non quero falar mal, me cago hasta no Cristo Negro e nos santos todos do puto altar. Por que carallo me tendes que quitar a min o vídeo? Que mal vos vedía vos ese vídeo aí? Ti paraches a pensar nas familias que están comendo da telejaita. Ese vídeo alimenta a moitas familias, casi un cartel. Ti eso dache igual, ti eso, pa! Quita o vídeo e a tomar por el culo, a ti eso plancha todo. Ti sabes cantos cartos genera a telejaita? Ti sabes as supermodelos todas, por exemplo, que teño eu no salón da miña casa para facerme compañía, tuven que despedir a tres. As tres rusas, as que máis me gustaban, a tomar polo cosa, non podo contar con elas pa nada. Todo polo teu caprichito de quitarme o vídeo. Total, pa qué? A ver, pa qué? Pa ganar cartos, tío, que caras son os cartos, nada máis, pa qué? Pa meterllos no cu a Belén Esteban, que os vai a gastar en droga, me cago en Dios, que eu non digo que se drogue, pero leva 4 narices en 5 anos, e eso normal non é, e ti sábalo, pa que malos queres, a ver, pa meterllos no cu a Jorge Javier Vázquez, efectivamente, porque o que vai facer é metelo polo cu todo o que poida. Hostia, tamén, pa merda de que faz, que facedes os programas de mierda, me cago en Dios, e tendes cartos como área, que vos molestaba o vídeo, que carallo vos molestaba o vídeo, que pa min é vida, pa min o vídeo é vida, eu estou aquí traballando, xogando os collóns, facendo os vídeos da telejaita, eu vivo desto, entendes? Eu vivo desto. Estarlle quitando o pan dos meus fillos que non teño, pa nada, pa qué? Pa nada, estarlle quitando os pan aos meus fillos imaginarios que usos pa dicirlle ás chavalas pa ligar con elas que teño fillos e quitarmo pa meterlos no cu a Paquirrín. Ti crees que Paquirrín necesita comer máis? Me cago en Dios, Paquirrín está arriba de comida, me cago na virgen. Non vos paso outra, como me quitedes outro vídeo, como me entere que quitedes outro vídeo, vai haber un follón de la virgen, vai haber un follón, vou ir, non paso este, non paso ni este, non paso ni pola cora dunha mosca, entendido? Como volva a pasar un detallito destas comedias, vou ali e queimo-vos o jalpón aquel que tendes, me cago en Dios. Cago na virgen, hostia, está un humilde traballador aquí dando paso a paso, facendo lo que puede, hostia, e cadarnos tocando o web. Non quero dir nada máis, xa marcho. Cago hasta en Dios, o que hai que aguantar, me cago hasta na virgen. Echa con cuidado, animal! Bastante políticamente correcto pa meu gusto. Creo que se podía haber enfadado un pouco. Están xogando con nosos postos de traballo. E ademais non lle faltou nada a Basile, que é o que movo os hilos todos. Basile, Pepe da Cocha vai a por ti, que o sepas. Non olvidedes darlle a like e comentarnos a ver se nos animamos despois de toda esta puta merda. E suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós.